humana do propio goberno. Por lo tanto, anuncio xa o apoio do Grupo Mixto a esta proposición non de lei que nace por iniciativa das persoas afectadas polo virus da hepatite C e esculca. O Sistema Nacional de Saúde integrou a toda a poboación a gas a unhas 65.000 persoas dispersas por todo o Estado as persoas internas en institucións penitenciarias. A Lei Xeral de Sanidade do 25 de abril de 86 ten como objetivo fundamental facer efectivo o dereito constitucional á protección da saúde que debe comprender e así o expresa explícitamente a sanidade penitenciaria. Pero, ademais, esta asistencia ten o objetivo constitucional xenérico de protección da saúde da poboación que excede o propio ámbito penitenciario para introducirse no campo da saúde pública en orden a previr e romper a cadea de transmisión de múltiples enfermedades, por un lado, e a levar unha estricta e necesaria supervisión dos tratamentos de algunhas outras. E tamén, entendo eu, inda que non consta así, debería ter como objetivo a prevención e a abolición da tortura no ámbito penitenciario. Os suicidios son a terceira causa de mortalidade nas prisións, por moito máis alto que as mortes por problemas cardíacos ou causadas por drogas. Dende hai tempo, asistimos a continuas denuncias relacionadas coas condicións de vida insalubres, malnutrición, abuso de poder e torturas nas cárceres galegas. Representantes de Esculca e de Abogados Novos de Vigo denuncian dificultades para poder investigar desde fora estes sucesos que son declarados habitualmente como suicidios. Denuncian casos como de Javier, un recluso da Lama, que iniciou unha folga de fame o pasado decembro porque non pudo someterse a unha intervención cirúrxica nun ril, xa que ese día non había disponible un vehículo policial para trasladalo ao hospital. Non falan nada das ambulancias. Se ve que os reclusos non merecen ser trasladados en ambulancia. O BOE do 22 de xuño de 2006 publicaba o instrumento de ratificación do protocolo facultativo da Convención contra a Tortura e outros tratos ou penas crueis, inhumanos e degradantes realizado en Nova York o 18 de decembro de 2002. No se preámbulo di, o artigo 2 e 16 da Convención obrigan a cada Estado parte a tomar medidas efectivas para prever os actos de tortura e outros tratos ou penas crueis, inhumanos ou degradantes en todo o territorio baso a súa jurisdicción. E, dende logo, negar un tratamento médico que pode supoñer curar unha enfermedade a unha persoa e permitir o deterioro progresivo da súa saúde co único argumento de que hai que negociar antes quen o vai pagar é un acto de tortura cruel, inhumano e degradante. Trátase, pois, de cumplir coa obriga legal e moral de protexer un dereito fundamental como é a saúde das persoas privadas de liberdade. Un dereito que xamais pode verse limitado por criterios economicistas ou en función do delito cometido, da idade, da etnia, da ideoloxía ou de calquera outra discriminación. E a saúde da población reclusa é unha responsabilidade da Xunta de Galiza. Vivimos nun Estado de dereito, nunha democracia. Non é compatible co linchamento, as malleiras, as torturas e a negación de auxilio e tratamento médico. A prisión non pode ser concebida como unha vinganza da sociedade. A prisión debe ser concebida como un instrumento de reinserción. En prisión, o ser humano perde a súa liberdade. Non só a liberdade de sair a actuar no mundo, perde a liberdade de ser sí mesmo, de decidir, de comunicarse co mundo. Nunha democracia real, onde o ser humano é o fundamento do seu dereito, a poboación reclusa goza dos mesmos dereitos á saúde co resto da poboación e o mesmo nivel de protección da súa intimidade e dereitos constitucionais. Tendo en conta, ademais, que no pleno de 6 de maio este Parlamento aprobou por unanimidade reclamar o traspaso das competencias en saúde da poboación reclusa, asumindo esta o propio Sergas, resulta evidente que o Sergas ten que facerse cargo deste tratamento. Por non engadir xa o que xa foi dito pola voceira do Partido Socialista de que neste momento a Xunta está incumplindo unha sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. E eu creo que calquera goberno debe, e vostedes así presumen, e sempre din que cumplirán as sentenzas. E cando se está investigando a corrupción, falan de que hai que deixar actuar os xuíces e despois cumplir as sentenzas. Pois xa que non teñen ética para actuar éticamente e dar ese tratamento por unha cuestión ética, democrática e de pura dignidade, fágano polo menos para cumplir as sentencias dos tribunais. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez.